programa cheo de estrelas, así que eu xa estou botando de menos aquí conmigo a miña compañeira gran Pili Pampín. Aquí estou eu. Querido público, moi boa tarde. Xa estamos todos. Rocío, como están? Moi boa tarde a todos. Moi ben, feliz de estar aquí porque ademais, aparte de falar do humor hoxe, estaremos nos magostos, porque onte estivemos en Ourense. Onte estivemos en Ourense. Estamos no fin de semana do San Martiño. E hoxe estamos polas Rías Baixas. Eso porque é, este é un fin de semana dos magostos. Que te parece? Pois que temos un programón, Pili. Pero, amiga Rocío, A ver. ti sabes que para recibir hai que dar. É Eso que é vou verdad. agora Eso para é verdad. repartir un xamón. Xa. Eu quero dar un xamón. Guau. Vámonos! Aí entra meus colegas Tania Pero Beiras, bueno. Rubén Diumaró. Así empezamos xa. Empezamos, porque mira, xa che dixen, este xamón non pode quedar aquí, porque senón non chega o fin de semana que ven, xa che digo eu. Porque claro, bueno, que tal están? Moi boas tardes, aquí desexando repartir o xamón. Vamos a facer unha chamada Ai, Dios ao mío. azar, porque a mecánica do concurso é moi faciliña. Facemos unha chamada ao azar, calquera número pode sair, estén moi pendientes do teléfono. Eu fareilles unha pregunta. Para que son os puntos? E vostedes solamente me teñen que contestar para o xamón de xuntos. Así de fácil. Pata negra, de pata negra, de pata negra. Vamos a facelo. Están todos preparados cos teléfonos colgadiños, por favor, porque vai a primeira chamada da tarde para repartir este xamón. Vamos a ver, está comunicando, vamos a deixar así. Ai. Ai, vamos a ver a primeira chamada da tarde, que nervios, Tania. Sabes que teñen que coller a chamada antes do sexto tono, non? Vamos a ver que anda por aí. Ai. Ai, que está comunicando. Espera. É que son unhas horas moi malas, non? Espera. Vamos a colgar. Que volvan a marcar Vamos a otro número. espera. Vamos a decir. Vamos a ver. Espera, que non todos os días se regalan xamóns, Ai. Colguen os teléfonos, por favor, miren xuntos e contesten. Eu fagolles a pregunta. Para que son os puntos e só me teñen que contestar para o xamón de xuntos. Sí, xelo. Ai, sinxelísimo, a ver si entra a chamada, por favor. Le informa de que actualmente... Tiña que salir esta señorita. Si non sale esta señorita en todos os programas, non está tranquila. Pásalle É peor como a que- repugnante a Garbanciña. A ver, é que esta é unha hora, pois é que claro. Xa sei, a pero non te xente está na preocupes. siesta, desconecta os teléfonos, non? Pois, claro. Non te preocupes, Rocío, vámonos a intentar outra vez, porque isto non pode quedar así. A ver que pasa. Ai, veña, o primeiro. ¿Sí? Hola, ¿Sí? para que son os puntos? ¿Qué punto? Por de cintura. Hola, amiga, moi boa tarde. Son Pili Pampín do programa Xuntos en Directo. Non nos estaba vendo, verdad? ¿De qué me estás hablando? ¿Quién es? Estaba escoitando. Como se chama? A ver. Como ¿Pero te, quién es? como te chamas, bonita? Dolores. Dolores, son Pili Pampín, estamos en directo no programa de televisión Xuntos en Directo. Non nos estabas vendo, Que claro. broma. No, palabra. Esta hora estaba dormindo siesta. Estabas dormindo a siesta. Cabrísima, que tal hora? Eu que te chamaba para regalarche un xamón de pata negra impresionante que temos aquí no programa. Ay, pero xamón quero. Eu tamén o quería, pero tiñasme que contestar unha pregunta. E non estabas vendo o programa. Canto sinto, churriña. No, pero cal era a pregunta? Pa que son os puntos? Pero Es- que puntos? É que tens que estar atento ao programa. Ti tiñasme Pois que contestar... pillaste dormindo na siesta. Vaya, por Deus. Pois estate moi pendente todos os fins de semana, porque igual te volvemos a chamar. Nunca se sabe, vale, bonita? Veña. Gracias por collerme o teléfono e perdoa por molestarte a sexta, de verdad. Un Veña. bico. Chao, amor. Outra hora. Chao. Bueno, un aplauso para esa Ai, Tania, espectadora. non tuvemos sorte. A ver, foi moi amable a muller, Moi, porque a estaba ver, dormindo a interrumpimos sesta, a normal. siesta e ainda así a Pobre, muller, sí. pois bueno. Sí, pobriña, Bueno, vaya pero por digo, Dios. unha boa noticia, todavía temos opcións de dar esta tarde o xamón de xuntos. Temos opción, por Se suposto. alguén responde aí correctamente, non lembramos aí o que teñen que dicir, Pili, por si acaso, para que nos estén vendo a partir de ahora das 4:15 da tarde. Que son os puntos?
Pregunto eu, e vostedes teñen que contestarme para o xamón de De xuntos. xuntos, iso Máis é. fácil, imposible, e levan un xamonciño que está aquí maravilloso. Así somos en xuntos. Totalmente. Gústanos repartir cartiños cando podemos e gústanos tamén repartir felicidade, porque, rapazas, vos lembrades o que pasou neste plató fai menos de 24 horas con esas persoas que querían dar un xiro a súa vida? Pasan tantas Lembrades? cousas aquí neste programa, Rocío. Bueno, todos os domingos neste programa se empeza traballando aquí sen parar, non, Pili? Mira que me mandan facer agora, debullar o millo, pero fate falta un carozo. Esto está, Claro que sí, está un aplauso, dormísimo. por favor, para nosa Pili e os nosos colaboradores. Mira que ben Bueno, queda que isto. mesa temos, que maravilla. Bueno, benvidos Manolo Botana, Belén Puime, Gabri. Que luxo de colaboradores. Bueno, explico, están xa sen parar, os 4, porque hoxe imos comezar o programa 4 menos 10 da tarde cun novo concurso aquí en Xuntos, un concurso de debullar millo, que vexo que xa empezastes, aunque todavía non vos dei o tempo. Esperad un momentiño, porque, a ver, a dinámica... No, claro, que aquí estamos acollendo vantaxe. Algúns. A ver, claro. Explicamos en que consiste o xogo. Imos por unha conta atrás dun minuto. Nas casas sabedes moi ben en que consiste isto de debullar millo, porque moitos de vostedes teredes na casa, non? Esa mazorca que vamos debullando pouco a pouco en función das nosas necesidades. É verdad que agora hai máquinas para debullar millo, pero nos queremos por a proba os dediños dos nosos colaboradores e ver quen se apaña mellor, se os veteranos ou os máis novos. Así que se vos parece... Pero entón fago cambio mellor, non? Porque isto Oye, está un pouco outra, que se avanzado non é xa. trampas, Gabi, a ver. Claro, Bueno, xa. veña, pero se vos parece, Veña, pomos a crono dun Aquí minuto. non hai un domingo tranquilo. Mirade, neste no, programa, Dios mío. mirade, rapaces, temos xa esa crono preparada dun minuto, así que se vos parece, A ver, a Gabri. ver quen se lle dá mellor, se a vos dous ou a vos dous o de debullar, vale? Vamos dos e dous, Sí, vamos. Por equipos mellor, non? Vamos con Gabi, que isto dá así moi ben. Sabes, Veña, eu aí pois que- Belén e A ver. Manolo contra A ver. Pili e Gabi, temos 1 minuto 60 segundos. Sin A parar, ver, veña. a quen se lle dá mellor? Tempo. Cepo. É que xa me... Mima, Bueno, eu rompo as uñas con Está moi esto. duro, Esto está durismo, tan verde. Lle falta un carozo. Claro, fai falta un carozo, eu non teño. menuda maña, E así non vai. Mira. Ay, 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 ay. A cu calle. Pero por que... Ai, que práctica tes, tío. Sí, que eu debullei moito cando era pequeno. Sí. Pero habría Ai, unha mira. máquina, Sí, pero eu rompo as uñas. Bueno, sí. 5 segundos. Mi madriña querida, pero isto é imposible. Manolo, Como vas aí? Claro, Oi, oi, eso oi. eu que moito viño non debullou, Manolo? Non, a verdade é que non, No, xa te beso, xa te beso. Mira que ves che dá, Gabi. Dios mío, querido. Bueno, Ah, bueno, no, aquí esto por estresado, goleada, Eu me ten. A ver, Es que contra Gabri non se pode ir 15 esto. segundos, Eu vou por un. rapaces. Eu Estou vou por aquí, un, O censo de Paso nos ven aquí a revalidado. bueno, Sí, bueno, debullar, bueno. Sí, hai que ir ao concello a debullar, senón non che dá. Quedan 5 segundos, rapaces. O me va a tocar las maracas. Dos gardenias 3, para ti. 2, Mima. tempo. Bueno, a ver, imos comprobar un pouco, aunque a verdade é que creo que está clarísimo. É que mirade, Tío. Bueno, Gabri, ben, non? por goleada. Bueno, ni tan mal. Bueno, Rocío, boas Belén, tardes. Belén. Moi ben. Sí, Rocío, perdón. sí, Garabanciña. Solo teño Boas unha duda tardes. para Pili. Pili, ti enteraste que había que debullar millo? Pero decidiches non facelo, claro. Mentirosa. Garabanciña, digo unha cousa, os novos danse moita maña con isto de debullar millo, Ai. Moi ben, rapaces, moi ben. Eu quedo abraiada, de verdad. Para que logo dixan, Qué bonito. Pois así empezamos os nosos asuntos, pero digo vos unha Bonita. Hola, meu amor. Con permiso, Home, Pili, eu antes dicía cando presentaba a Gloria que o seu personaxe precisamente non era políticamente correcto ni nada de eso, que No, Don pero- Ermitas era cañera, No, pero eu penso que non preparaban nada, salía así esporádicamente, porque así era, non? Bueno, asustábamos un pouco a escaleta do programa.
Había o tema e tibas por aí, que despois o que pasaba tiña pouco que ver co que tiñas trastexado. Que maravilla. Vamos a dar a benvida en xuntos a esta hora da tarde a Pepo Suevos. ¿Qué tal, querido Pepo? ¿Cómo estás? Toma acento aquí con nos. Moi boas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Pepe? Qué luso de mesa aquí en un momento, ¿eh? Un momento que da manda, Hai cosas que son prioritarias. Bueno, un aplauso, por favor. Por favor. Encantan a min estos reencontros. Ademais, ides así como combinados, ¿no? Totalmente. Un pouco de Sí. vermello. Falamos antes. Non, eu apostei, fun a Foi o cabalo discreto. gañador. O discreto. Porque teño Sí. todas as cores, entón algunha tiña que Malo combinar. será. Antes ou despois era Claro, visto. aí estamos. Dice, Vamos "Tes seguir como dicindo bater así, algo discreto". programas da Galega. Era visto, malo será. Era visto, malo será. Bueno, sempre hai alguén que anote, non te preocupes. Sí, que sí. daqui sale un programa. Antes se descuiden, Pois mira, programa que tenemos. eu creo que tocaba xa que volvéramos traballar xuntos. Verdad? E nos pasamos ben, Pasamos ben, naquela terra de Miranda. Dios mío. Terra de Miranda. Terra de Miranda, sí. Estivemos Ai, nos principios, despois xa cada un foi para o seu lado, pero Sí, a min prestoume, engordei 10 kilos. eu Comín un saco de cacahueses. Entre Mela Casal e eu zampamos un saco de cacahueses. por eso adelgacei eu naquela época tamén. Cando iba aos cacahueses non había. Non había, houve que irlles pedir prestados aos de Mareas, que estaban Ves? ao lado, grabando, e ao final houve que pedirlles prestados. Bueno, como Comimos dicía aquel matrimonio que quería ir dormir, dicía, mira, nena, vamos para a cama que esta xente quererá marchar. Quererá marchar. Vamos calar a ver se queren dicir algo aos presentadores. O mellor. Eu podía quedar aquí Para toda a tarde. están aquí embobada vendos, verdad? O mellor Podía quedar quería aquí dicir toda a algo. tarde. Pero se las teñen hasta É que isto é que é un luxo. Que nos traen un cafeíño, eu É escoitando. verdad que temos esta mesa un pouco baleira. Sí, botei de Non, menos eu o braseiro, só os o preguntaría, braseiro. porque claro, levamos toda a tarde, rapaces, falando do humor galego, do noso humor, non? Sí. O sea, como é o humor galego? Humor galego é como todo en Galicia, depende. No, eu creo que non hai unha definición, o que pasa é que cada un ten un entorno que creo que o marca, pero sí que hai, non sei, parece a min como un nexo de unión, unha cousa en común que todo o mundo pretende ser gracioso en algún momento do día. O sea, ti vas á aldea máis profunda de Galicia e o tipo que anda por ali cun carro, pregúntaslle a hora e non che di as 4:30, non. Méteche Sí. un retrouso por riba, non? Entón esa cousa levámola no ADN e a partir de aí cada un vai... creo E que rirnos vai das tragedias tamén, non? Por favor. Ata rises como no tanatorio non me terei nunca. Eso é, máis ou menos ten claro, non? Claro, falar da retranca, a mí, por exemplo, veñeseme nome esa cabeza Farruco, non? Paco grande Medida. Farruco. Grande. Outro de Outro Terra de Miranda. grande, Outro de Terra de Miranda, Farruco. Sí. Farruco era terrible, porque che contaba o chiste ou a anécdota, un gran contador de anécdotas, Farruco. En 5 é acción, matemático, o outro contaba a anécdota, e ti, agachándote e de... Porque eu penso que a Farruco Tremendo. sacaba dunha historia, sacaba do que lle pasaba a él Sí. na vida real. Un contador Porque de eu coincidía anécdotas moitísimas veces con él nas magnífico. verbenas e xa non contaba os chistes. Contou o que lle pasou desde que saleu da casa hasta que chegou á Aí verbena. estamos. Que iso era un show. Increíble. Iso era un show. Iso pasa nos algúns, Eso era un e show. é dicir moitos, pero o mellor non tantos, pero algúns apostamos por beber das propias vivencias. Claro, ciudadanidade, Chega é un o que momento, hai. eu, por exemplo, as actuacións que estou facendo este ano en vivo, os monólogos, non levo nada preparado. Eu chego e empezo a falar. E de repente pasoume algo así de camiño, que escoitei algo na radio, que sexa que tal, pois de repente tiro de aí. Lembroume algo que me pasou e ao final iso é tamén un pouco aderezado co estilo de cada un. Claro. Que iso que ten Farruco, que o leva ao seu E terreo. tamén, vamos a deixar a modestia ao lado, porque é un actorazo. Home, vamos. Sí, eso tamén. Ai, Sí, Ademais, é o que dicía o presentalo, que sí. ese talento de facer do cotiá algo extraordinario e que nos fai rir os que vos vamos ver, os espectáculos, ¿no? Que son a pasada. É que creo que verse un pouco recoñecido nas cousas que se contan. É moi típica esa cara de Claro, eu tamén, ¿no? Sei de que falo. como pasoume onte, diste. Xo sabía. E bueno, o da actor agradezo, pero É verdad. a min pasoume un pouco ao revés que a ti.
ti sempre fuches unha superactriz, e cando tiveches que facer comedia, fixéchela. E eu empecé sendo un payaso, que son un payaso, e morrerei sendo un payaso. Pero, de repente, dun tempo para aquí... Os payasos. Efectivamente, e dun tempo para aquí, si descubrí a interpretación. Cando eu antes, pois, facía un pouco uns personaxes máis ou menos arquetípicos, non? De tipos grandes, de malotes, ou gordiño simpático, que tamén abunda. E agora sí que estou investigando neso. É que valedes para todo, valedes por un roto, un descosido. Eu quero proporvos, porque son 4:20 da tarde, Pili. Non che pido corpo outra rondiña aí, que a nosa ruleta... Sí, vamos a ver si temos aí xa o noso... Eso é, vamos a accionar, bueno, vai non facer aquí a nosa Pili, esa ruleta con temas, xa nos tocou parella, na primeira tirada, así que vamos a botar de outra, porque xa temos aquí os nosos humoristas preparados que non saben que tema lles pode tocar. Imos a dar, que xa temos a ruleta aí preparada, e vamos allá. A ver, a ver. Sigue sendo guapo, pero estabas aí como que... Ai, Dios mío, como estabas aí. Carai, pois moitas grazas. Xente implicada, e ao final ainda me cae unha querella. Bueno, Podes eso de estar sonando a música para sair e de pronto comiches máis ciruelas das que debías. Xa. No. Bueno, pois contáchelo todo e non contáchelo nada. É unha caixa de zapatos que estaba ben amañada. Perfectamente, entendeuselle perfectamente. Sí. Pois eu teño unha que está moi ben. Bueno, está moi ben. Conta. É que creo que temos unha chamada de un espectador, pero conta. Pois eu tive que sacar un espectador para fora dun local. Estaba todo nun local, sí, local en Ourense. Entrou, bueno, era un show de noite destes medio gamberros, as 11 da noite, e chegou un que lle apretaban os zapatos como se levaron a talla 24. E claro, decidiu que ele era moito máis gracioso que o imbécil que estaba ali falando, e empezou a meter unha e outra. Eu teño bastante paciencia, e normalmente pois vou xogando co que tipo di, vou no vacilando e tal, pero como aquele estaba moi pasado, chegou un momento no que lle comentei os do local, mira, igual este fulano, igual casi era mellor que marchase. Seguridad, por favor. Pero, polo que sexa, os do local decidiron darlle outra oportunidade. E entón eu dixenlle, mira, meu amigo, ti non te das de conta que xa o baixo, agarroche polo peito, bótote fora polos aires, o público ainda vai pensar que isto forma parte do show e vai aplaudir, e vai ser unha triunfada. E soltou algo así como non tes... E entón eu dixen, non te preocupes que xa se acabou o problema. E baixei do escenario, collino polo peito, e guiñaino para fora. Bueno, así... É o máis cómodo. É o máis fácil, é o máis fácil. A ver, hai que pesar tamén 120 kilos, non pode calquera. Claro, se yo digo eu... Exacto. A ver, porque, que vos parece, porque xa temos aquí os nosos humoristas preparados de novo, que vamos con outra rondiña de vamos con chistes. outra ronda, a ver se aparece Pili. aí na pantalla ruleta. Que levamos? Parella, retranca, a ver que tema toca ahora. Que nos toca ahora aquí para Veña, dalle aí, Pili. Espera que se poña... Que apareza aí a nosa ruleta. Preparados, listos, vamos. Hai que parar a Pili. Ai, xa está. Traballo! Bueno, este tema tamén dá moito de sí. Traballo ou ferramentas? Veña, 2 minutos, comezan xa. Que gustame moito, non? Eso que dicides de lembrar as personaxes, de non desprendervos, non? Bueno, pois desa xente. Fíxate que eu non teño ninguna personaxe que sexa recoñecible como... É suficiente ter a Pepo, suficiente. Tranquilo. Pero vamos a ver, que Pepe Rapas desespero. Oye, aquí dicindo a Pili, pero que le van a cabeza? Unha toalla, Rocía, unha toalla. Sí. Ai. Pois eu estou intrigadísima do que lle van a facer a Víctor, porque tempo de leválo a Turquía non temos. A papel de refiero, que entende? Non sei, o noso Francisca non va a parar o noso equipo. Hola, Víctor. Que vas a vostades todos, vexo que vos juntades con calquera. O mellor de cada casa. Sí. Pois, Víctor, que placer falar contigo. A mí deixame invitar a Víctor a que veña unha tarde aquí con nos xuntos para facer un sketch do que el queira. Víctor. Dígame. Mira, que estás invitado, que veñas cando queiras aquí a xuntos a facer un sketch, que seguro que que será... Buscamos un día na miña apretada xenda. Buscamos un día e pillamos de facer algo, sin problema. Vale.
Vale. Sin problema. A min eso son un sí. Víctor, un bico moi forte de parte de todo o equipo de Xuntos. Mandamos un bico a todo o equipo e, por supuesto, aos espectadores da Televisión de Galicia. Un bico a todos. Un bico. Gracias, Víctor Fábregas. Un dos grandes. Bueno, creo que non dixo que non, verdad? No. Ademais, a Víctor pouco fai falta convencelo, Poucas cousas, verás. Bueno, vamos a por outra ronda de chistes, que vos parece? Vamos por outra ronda de chistes. Veña, que lle dé Pepo aquí ao acusador, que o temos aquí moi tranquiliño. Coidado co tapete de Camariñas. Claro, é que Pili, pois eles son profesionais do seu, eu estaba temendo que chegara este momento, pero que chegou un momento de asinarlles aquí aos nosos invitados, pois ese momento no que hoxe o equipo deste programa de Xuntos decidimos pois facer un sketch, verdad, Pili? Sí. No mirar. Tiña que marchar. Sí. Pedimos disculpas de antemano. É que eu quedei. Non sei se me lo dixen, quedei. Ti non quedaste? Pois sí, poña a antena apuntando para outro lado. Aí vai o noso humilde homenaxe ao humor da Televisión de Tamén se Galicia. digo, Rocío, que como non nos chamen para o mestre Mateo, pobre deles. Chama, non? Dentro sketch. Dígovos unha cousa, négome a ser a presidenta da Comisión de Festas outra vez. Ai, pois eu tampouco, E ti cando foches presidenta? Bueno, se non queredes ter festa, non me contratar a mí. Pois a ver a quen votamos. Saudade ao novo presidente. Que pasa? Me votaredes, non? É que nos das a cambio. O sea, que se invita aí a unha... Pon aí unha ronda que invite eu, sí? Ai, non. Eu quero a leira de 40 ferrados que linda coa miña casa. Ai, eu non sei que quero. Pilocha, ti que queres? Amnistía! Como? Que quero amnistía? Que é iso? Ai, neno, porque así non pago bochincho o día da festa. Bueno, ti, conta con iso, sí, conta. Bueno, pois se podes ir marchar, rapaz. A ver. Pero caigo unha cousa que eu non vou poder votarte ese día, porque estou de viaxe De viaxe, pero onde vas? en Bruselas. Ai, en Bruselas. Poder votar, miña nena, 100%. Dijo cheo que poder votar. Non vai poder votar. Mira, a ver. Iso hai que deixalo por escrito, que non me fío de vos. A ver, un momento. Vos non queredes que isto é corrupción? Corrupción, a ver, corrupción, ti chamalle corrupción, pero como fai, por exemplo, Pili Pampín para as verbenas? Pois a ti que te importa o que fai? E mira que ben lle vai estar triunfando. A ver, triunfar. A min dixeronme que aguanta todas as tardes ata Nieveiras, é peor martirio que ese. Vai. Veña, vos firmade aquí o papeliño este, queda solucionado. Pero que é isto, a ver? Vale, mira. Ti firma. Fai caso. Ni que me vou dejar, veña. Ala, está aí. Veña, Bueno. Nacho vai. ¡Habemos presidente! A quen votamos? Bueno, en fin. Moito nos dá a cabeza, verdad? A Pepo por vir aquí a pasar un ratiño asuntos, alegrarnos coa vosa presencia, sempre un gusto, verdad? Por suposto. Velos aquí na súa Por casa, suposto. na Televisión de Galicia. Gracias por Grandes estar aquí. amigos, Gracias a grandes vos. profesionais. Grazas. Vamos ao súper, que todos queremos comer sano, pero que a veces o sano é que o máis caro, non? Totalmente. Sí, sai Digo caro. cho eu. E que ademais eu creo que o segredo tamén pode estar nesas froitas e verduras de tempada, que precisamente como están en tempada, pois poden ser un pouquiño máis económicas, así que hai que bichar a ver que cousiñas están en tempada. Claro, porque está claro, Pili, é que hai que intentar comer sano, verdade? Que a veces non é doado. Bueno, non foches dar con unha experta en comer sano, porque lle gusta comer, pero facer un réxime hoxe en día e todo é caro, porque todos os días tens que comer distinto, e ao mellor con unha pota de patatas con un guiso de carne arreglas para toda a familia, non? Ou con unhas lentellas. Ninguén dixo que a saúde fose gratis, No, claro. Pero Pili, diseches experta, non? Pois vente comigo, A ver, porque a xa ver. está aquí no plato de xuntos. Clara Torres, un aplauso forte, la é nutricionista. Eu estou como a ti, Pili, eu non teño nin idea
E seguro que Clara, moi boas tardes. Boa tarde, benvida. Clara. Hola. Nos va a dar aquí ideas a Pili e a min de como preparar, pois eso, comidas sanas que non nos teñamos que deixar moitos cartos no supermercado, que nunca está de máis, verdad, Pili? Sí, todo que sexa forrar, benvido, sempre. A ver, Pili decía que un guiso de carne, unhas lentellas, e que claro, eso é un plato de comida saudable. Quero dicir, unhas lentellas, ao final, a legume se recomenda unhas 4 raciones a semana, facer un consumo de 4 raciones a semana, e unhas lentellas cuns vexetais, que incluso facemos un sofritito, lle poñemos un pouquiño de chourizo para darlle sabor. Aí vamos. Me vale. É un prato saudable e é un prato moi barato. A legume é do máis barato que atopamos porque de feito, un kilo de legume te pode costar 2 euros e con un kilo de legume facemos moitas raciones de comida. O sea, que anotamos legumes, non? Legumes 4 veces por semana, ademais, bueno, agora apetece, non? Inverno, son pratos que entran moito mellor. Entonces, pois temos as lentellas, temos os garabanzos, un potaxe de fabas, incluso temos o cocido. Cocido. Por que non vamos a meter o cocido como un prato saudable si temos pois a proteína do lacón, que ademais é unha carne bastante magra, non especialmente grasa. Aí a temos, non? Claro. Logo temos as... sí, non é grasa o lacón. Non é, bueno, hai partes, non? Pero non é tan grasa como a costilla, por exemplo, non? A costela sí que é algo que, bueno, leva máis grasa, ou o chourizo, sea moito máis. Pero bueno, é un lacón ou incluso unha terneira cocida. Tamén, non? Un pouquiño de polo, bueno, xa é máis aburrido, pero está dentro dun alimento eu categorizaría como saudable, vale? Seguindo co cocido, pois temos, por exemplo, as berzas, o que lle poñamos pois un pouquiño de que repolo, ricas, encanta a min. Navizas, uns grelos, a verdura da horta que hai agora, pois a col rizada, toda esa hortaliza tamén está moi ben de prezo agora. É unha dúbida que teño eu. Sí. Agora que ven o frío, empezan os resfriados e tal, que truquiños hai ou que alimentos nos poden axudar a reforzar as defensas? Vale, para reforzar o sistema inmune, o que é moi importante é o traballo de prevención, e o traballo de prevención durante todo o ano, vale? Aquí non vale isto de me poño un mes a comer ben para operación bikini e estas cousas, non. Hai que traballar a saúde todo o ano e, bueno, unha alimentación adecuada, pois rica en froitas e hortalizas para aportar todas esas vitaminas que lle fan falta ao sistema inmune, pois, por exemplo, o que falábamos das legumes, un consumo de peixe e de produtos do mar, vale? Os mariscos son, digamos, un multivitamínico maravilloso, teñen un montón de minerales e é algo que deberíamos de consumir unha vez por semana como mínimo. Marisco, espera que te digo, os mexilóns. No, sí. Mexilón, por exemplo, non? Pero a pouco tempo ter fame. No. Eu sí. A ver, pois eso logo un cocidiño, que nos dixo tamén que eso está ben. Hai que ver tamén como acompañamos o prato, porque ti imagínate, pois facemos unha crema de verduras, por exemplo, que temos agora a cabaza de tempada, pois facemos unha crema de cabaza con un pouquiño de porro, con cebola para darlle así un toque, e de segundo, pois uns mexilóns cocidos cunha pataca así feita nova por dos mexilóns, non me digas, un cachiño de pan, un postre, non sei, pareceme, non? O sensible logo para vos tamén. Como nos temos que preparar para festas que veñen aí, que sempre comemos pouco nestas festas que veñen aí xa están á volta da esquina. É un traballo de todo o ano. Eu o que sempre recomendo é ter un pouquiño de cabeza, non? E non deixarse ir por todas esas cousas que xa están nos supermercados e que nos chaman aí eses turrones e tal. Bueno, un pouco de calma e, sobre todo, que sí que se pode tomar este tipo de dulce, porque non, porque ademais é algo que debemos disfrutar, debemos ser capaces de disfrutar dese momento dos dulces. Pero con moderación. Eu non che digo dos dulces, porque eu son de comida, que queres que che conte? Bueno, pero que deu uns consellos moi interesantes. Sí, Clara, moitas grazas por darnos estos tips. O Gallá teñan sorte en algunha desas casas, Pili, soe o teléfono. Soy o teléfono, que aquí estamos xa, porque eu quero repartir o xamón, que veñen unhas fechas entrañables. É que ben sentaría este xamón para toda a familia na casa, por favor. Como ule, rico. Mira, a xente antes tiña que estar a dormir, hai que dormir a sexta, pero agora seguro que vamos ter sorte, porque a mecánica do concurso é moi fácil. Eu vou facer unha chamada ao azar, temos unha guía telefónica de todos os teléfonos que hai en Galiza, e escollemos unha ao azar e chamamos a súa casa. Eu fagolles esta pregunta: para que son os puntos? Para o xamón de xuntos.
Iso é o que temos que contestar. Rubén, repítele non que a xente en casa lembre ben. A ver se o noso público sabe. Para ver. que son os puntos? ¡Ay, qué maravilla! Oxe, damos o xamón, Oxe, damos o Pili. xamón, Rubén. Vamos a ver que chamada. Dalle, Venga, dalle, a ver dalle. se hai sorte. Vamos alá. Recorda que teñen que coller antes de... 5, dos non? estos. Bueno, 5. Vamos llegar un pouquinho máis. Un pouco máis, A vale. ver si dá len. Hola. Hola, Sí, dígame. para que son os puntos? ¿Perdón? Para que son os puntos? Está llamando equivocada. No sé dónde llama. Non me equivoquei. Hola. Hola, estás me escoitando? Como te chamas? Te voy a dejar. Dime dónde estás llamando tú. Eu estou te chamando dun programa da televisión de Galicia nestes momentos. Bueno, pues nada. A donde estou chamando, bonita? A Orense. A Ourense, pois tiña un regalazo aquí que é un xamón maravilloso que che iba a regalar. Pero claro, tiñasme que contestar unha pregunta. O Yo no entiendo mucho de esas cosas. ¿Qué programa tienes tú de Galicia? Como? ¿Qué programa tienes de Galicia? Ah, xuntos en directo os sábados ou os domingos. Si queres, podes encender a tele da túa casa nestes momentos. ¿En qué canal? Na Galega. Dígame, señor Antonio. Na Galega. ¿Qué canal Vas a es? ver a Pili, a vas ver, Rocío... estou acompañada aquí de Rubén, de todo o Umaró. equipo. Rubén, canta algo, para que a señora vexa que estamos en directo. Canal de Galicia. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser tu jamone. Gamone. La, ra, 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 Yo no te ra. encuentro. Non o encontras? Non te encuentro. Pois unha pena, cariño. Mira, pa semana a ver si tes sorte. Entre toda a semana buscas a Televisión de Galicia, vale? Vale. Un bico, Hasta luego. cariño. Chao. Un beso. ¡Qué mala suerte! ¡Qué mala suerte! A ver, Mira, vou intentar. a ver. Hai que regalar o xamón, senón... O levo pa casa, Se non carego xamón, levámoslo, tía, máis eu. Moi ben, rapaces. Ai, isto estaba me retrotraendo unha semana atrás, Pili. Pili Pampín, se eu che digo o nome de Teresa, a ti que se che ven a cabeza? Non empecemos, Teresa, ao Rociño, Teresa. Ai, teño pesadillas. Surrealismo total. Yaiza, é que se falamos de vídeos virais, esta semana temos que falar de Pili Pampín. É que sempre traemos vídeos virais do resto, pero esta semana tocounos a nós. Non iba a tocar. Que pasou fai unha semana aquí, Yaiza? Pois aquí hai unha semana resulta que non fluía a comunicación, Pili, porque Pili intentaba poñerse en contacto con Teresa. Teresa reñía ao marido. Vaya, que imos ver, se vos parece, como foi o tema. Sí. Hola, hola. Ya la llamé, estoy escuchando a Pili, joder. ¿Cómo se...? Mire, le va a llamar mi mujer ahora que lo tiene en la mano. Ah, muy bien, gracias. Vais a televisión, por favor. Señora, deje de berrar con marido y contésteme a mí que estou aquí. Hola, Hola. A ver, pero que facía berrando yo ao marido a estas horas? Ay, Dios mío. Mire, ¿de dónde nos chama? De La Coruña. De La Coruña, moi ben. E que tal está na Coruña? De La Coruña. Sí, xa yo oí. Está mal. Estáme escoitando? Sí, Pili, sí. Ah, pero non mire pa tele, apaga a tele. Escoíteme a mí. Ya te escucho. Ah, vale, amoriño, vale. Como te chamaba, reina? Teresa. Teresa, cantos garbanzos pensas que hai aí, Teresa? Teresa. Xa vos dixeches. Non importa cantas veces o besas, sigues te rindo igual. Nos estamos dedicando ao humor este programa de xuntos e antes da publicidade estábamos vendo un dos momentos máis hilarantes da semana, que é ese momentazo de Pili Pampín e a nosa querida Teresa ao teléfono. Vimos como arrancaba esa chamada, tivemos algúns pequenos problemillas de comunicación. Vimos como comezou esa chamada, pero que a cousa continuou. Mire. Cantos garbanzos pensas que hai aí, Teresa? Teresa. Xa vos dixeches. Hai 15. 15 que?
que? 15 que, Teresa? Kilos. Pinos. Elena, tesme que decir unha cifra, non kilos. 100. 100 que? Kilos. 100 kilos. Señor director, xa lle digo eu que hoxe non acabamos. Porque ela está por kilos, eu estou por granos. Mira, 1000 kilos. 1000 kilos. Que bueno foi. Bueno, primeiro, quero lle mandar un bico moi forte a Teresa de parte de todo o equipo de Xuntos, verdade? Non pudo vir. Porque non pudo vir ao final, brindounos, de verdade, Gabri, que ti estabas tamén aquí de testigo. Maravilla. Un momento fantástico, porque a tele o Maravilloso. directo ten esas cousas Mira, bonitas. eu vou buscar outra Teresa, xa me se me chama. Venga. Sí. Que nos gusta noso directo estas situacións Vamos bonitas. con o noso concurso de garabanzos, que penso que é o momento máis divertido da tarde, créame que sí. Vamos a ver, que creo que hai chamada. Hola, moi boa tarde. Hola, Pili, guapa. Hola, como te chamas? Xurxo, Ai, Xurxo, desde onde nos chamas, Xurxo? de Chantada. De Chantada, que bonito sitio, Chantada. 270 euros temos, Xurxo, de bote. Que che parece? Home, pareceme moi ben. Xa levo chamando 4 días. Sí, pero non só os sábados e domingos, eh? Sí, pero sábado, domingo e Boas tardes. o pasado. Ah, vale, Boas vale, tardes. vale. Ai, perdona un momento, Nadie ten Xurxo. pensado saludarme esta tarde? Perdón, Garbaciña, boa tarde. Estabas saludando a Xurxo, que está en Chantada. Boa tarde. Boa tarde. Hola, para ti tamén. que tal? Moi boa Hola, tarde. Xurxo. Hola. Ti escoita, la verdad, Xurxo? Sí, escoito. Bueno, a ver se acollemos... Diches nos antes, Xurxo? Sí. Ui, E cando foi Teresa, que nos iba mal carrista. pois temos moitas pistas, Colleche as pistas de onte, Xurxo? Sí. Sí? Pois a ver, dime dime unha cifra, Xurxo. A ver se tes sorte e levas 270 euros. Teño 12 posibles, pero bueno, a ver se hai suerte. Non, só tes Vou dúas dicir opcións. O 51.976. 51.976. E por que ese número, Xurxo? Porque eu fun anotando o que quedaba por aí libre. Mira que tras unha libretiña cos números todos, claro. Sí. Pois non é correcto. Vale. Pero, Garbanciña, bótame unha man, porque a min Chantada encántame. Vamos a botar unha man a Xurxo. Mais ou menos? Digamos que un pouquiño máis. Un pouquiño máis, Xurxo. Pero pode ser moitísimo máis. Bueno, a ver, aclárate, chica. Bueno, hai máis, e punto. Hai máis. Bueno, Xurxo, con esta pista tes outra oportunidade. Dime, meu rei. Pois vou dicir o 51.982, veña. 51.892, dixeches. No, 982. Ah, 982. Pili, atende, por favor. Que xa atendo, chica, entre aguantarte a ti e a Teresa, Uy, que non sei son onde todo está, queixas, macho, son Xurxo todo non queixas. feito. A miña cabeza non dá pa máis. Pois debo decir que afortunadamente esta tarde o concursante non gana o bote. Xurxo, ti tranquilo, non te desanimes, Vólvenos a chamar Bueno. cando queiras. Ai, eu volvo a chamar ahora mismo por mí. No, ahora non, que non vamos a... Pero outro día, grazas. Un bico moi forte pa Chantada. A vos, un bico, Pili. Gracias, corazón. Ustedes que nos están vendo desde as súas casas, chamen, porque ahora temos 280 euros no bote, que veñen pas navidades. 200. Ay, rapaces, cómo me gusta a mí esta sección de cambios. Muy emotivo, muy bonita. Guau, estaba todo guapo. Pili, qué guapo Todo está guapo, Víctor, sí, señor. Pero Sí. impresionante, Quedé abraiado. Dice, é o Víctor de antes. Non, É que é verdad que che das a un cambio de look, esa como que che brilla a mirada de outro xeito. Totalmente. Sí. Por aí a pizza, volver a ver as chicas Gilmore, eso é un Oye, que as día a día. pizzas non son baratas tampouco, Non, pero é que eu a verdade, o sea, como mal e darse, o sea, eu non sei freír un ovo e xa.
eu non sei cociñar. Entón eu chego, poño a pizza, me como a pizza, para seguir. Vayante. Que te parece, Pili? Comes pizza día e noite? No, porque miña avó este non me riñe, ás veces me deixa un tape. Así, gracias a un pico aquí a Monse, pero... Maravillosos As tapes. albóndigas da boa, o da nais, o da eso... Gracias a iso sobrevivo. Ti non sabes isto, Rocío, que cando suben os universitarios os domingos para Santiago e veñen no coche, o coche ven, a parte de atrás ven así, claro, que si patatas de mamá, que si os tupper das lentejas, que si o tupper de todo, Pero vamos dicir unha aperta para toda esa xente do mar, Pili, que como está a sufrir, porque nos queixámonos de que chove e tal, pero a eles valles o xornal, Eles é do que viven. É do que viven é moi complicado. Sí, porque, Pili, vouche pedir que veñas comigo. A donde vamos? Porque, Pili, ose sabes quen volve asuntos? Quen? Pois Manel Mosquera, que o temos aí preparado. Aí estamos. Que tal, Manel? Boa tarde. Moi boa tarde. É que Manel non só é que volve asuntos, é que montou o seu taller aquí no plató. Que te parece? Si aquí estamos para facer manitas, para que algún me odie, porque a mellor íbamos a desfacer, porque todo o que vou facer é moi fácil, moi sinxelo. Sí. Bueno, a ver, que nos vas a contar? A ver, que truquiños así que na casa nos poden apañar? Os trucos que de toda a vida, por exemplo, nos muebles de cociña, que se nos despega un canto. Se nos despega un canto e digo, onde vou? Dios mío, no, pois é moi fácil, moi fácil. Temos sempre cantos de todos os tipos nos centros comerciales. Hai uns que son moi fáciles, que son unhas sus que se pegaría nada máis, pero isto é demasiado sinxelo. Comprámoslo do color e tal. Pero hai unhos que en vez de andar con pegamentos, con colas moi bravas das que usamos nós, temos unhos cantos que teñen cola. Veñen xa ca cola. E ca plancha, si me deixa mamá, non é la nueva, traje la vieja. Ya te aviso. Entonces, collemos e sempre, poñemos o canto, cortamos a maiores, e mismo ca plancha. Quente. Si, sin vapor. Plancha quente, sin vapor. Isto como é directo non nos acordamos de enchufala, pero eu traigo os deberes feitos para que non me pillen. Entonces planchámolo, o canto, planchámolo como se estuviéramos planchando calquer cousa. E vos xuro de verdad, que se pega. Porque aquí eu teño, traigo o traballo feito da casa, entón está pegado perfectamente, se aguanta perfectamente. Isto nada máis que ahora, porque na casa non vamos a decir que temos ferramentas, nosotros temos canteadoras, temos maravillas. Isto cunha simple lima das uñas vale, uñas con traveta e cun pouquiño, que se vexa cun pouquiño de ángulo para non tocar o material. Repasamos, si queremos, un chisquiño de lixa, un cacho de lixa sempre temos na casa, non me dicir que non, e se non vamos por ela que tampouco non é moi cara, e repasamos. Entonces, como isto é directo e el tiempo es oro, lo traigo rematado aquí para que e queda perfecto. O queda, vamos. Queda perfecto, o sea que só pode facer calquera, non terme un canto na casa co aglomerado á vista. Depois temos outro detalle que a nosotros nos chama moito para cambiar bisagras. Eu lo digo sinceramente, aparte de cobrar, é unha eso me parece que carísimo, por moi pouco que cobres. Porque, por exemplo, que poderíamos facelo nos na casa sabendo. Perfectamente. Pois atentos ao que nos vai contar Manel agora. Tedes unhas bisagras raras, que eso temos en estes muebles de cociña, e sobre todo tamén a muebles en armarios, que son as bisagras de cazoleta. O 90% dos muebles é o que traen hoxe en día. Muebles que compramos por aí, todos traen estas bisagras. Chegan a romper, sobre todo, nos muebles de cociña, porque mirade, esta se cambiou esta semana. Este é debaixo dun fregadeiro que normalmente é onde máis se estropean, porque aínda que non se usen, temos a mala costumbre a veces de guardar os detergentes, lejías, debaixo do fregadeiro, da pileta, eu que fago onde o meto loco, na habitación. Bueno, se non temos nenos pequenos, está moi ben. Ora, se temos nenos pequenos, é importante non tenos nunha porta baixa. Dárselle nas mans para que non vayan alí. Se pode dar na má, pero telos nunha parte alta. Pois isto é o que fai. Oxidar todo este material. Entonces, é cambialas. Eu sí, que teño esa averiado seguido. Sí, bueno, que isto, un ano pola nova, este é nova, esta se cambiou esta semana, e mirade, pasaría un ano e medio, 2 anos, vamos poñer. Dimo truco para poñer. Pois moi fácil, isto é moi fácil, estas son todas prácticamente de desmontar. Non fai falta máis que un parafuso de estrella ou plano, non ten nada máis. Temos dous tipos, nada máis que hai dous tipos de bisagras. Bueno, hai máis, pero os máis comuns son estes. Os que abren a porta a 180 grados, que os vamos a encontrar nas portas, sobre todo nos muebles que fan esquina, e as que abren a 90 grados, que son as máis comunes. Isto é moi fácil. Isto se desmonta moi fácil. Se non vos sale por culpa do óxido, desatornillades aquí. Desatornillades aquí. Sacades a placa. Normalmente coinciden sempre os tornillos, ou poden variar moi pouquiño, e sustituir unha cousa por outra. Esta placa, que vos indiquei sempre nos furados que temos xa no mueble, porque o que é importante cando vayamos á ferretería, levar
a bisagra bella non me irá á ferretería e pedir dame unha cousa para abrir a porta, non. Levamos, sacamos a peza bella, eso é importante, e nos van dar sempre a máis parecida que a vamos a encontrar. Entón, se pode facer o calquera. Despois de tela posta, o sea, de aplacar aquí como aplacamos aquí, se atornillamos aquí, e sustituíla, e depois isto nada máis que ten dúas regulacións, porque dices, aquí me quedan unha baixa, outra alta, unha me abre para a dereita, outra para a izquierda. No, ten dous tornillicos aquí. Mira, de que se ven aquí. Sí, sí, vense, Ten dos Manel. tornillicos. Sí. Bueno, tres, minto. Temos aquí un que se indica, aí, darlle o que queirades que na va de romper. A Un cho vai ver, subir. espera, que dime a realizadora que lle demos aquí un poquinho para que a xente Pa na que se poida ver. casa, a Sisra. A ver que non tira No, aquí. millón o Aí. outro. Aí vese ben. Sí, dalle, Mira, se Manel. explica para que o vexamos todos. Mira, ten tres tornillos. Sí. 1, 2, 3. Estes xa son os de sujeción á porta. Vale, perfecto. Pois este nos vai avanzar. Este de aquí nos vai avanzar á porta, movela para diante, para atrás. Este tornillo nos vai subir para baixar. E este adiantarla e subila. Fozar o que queirades nos tornillos que non va de romper a bisagra. Se lle dades 2 voltas, quedou mal, volvedes cunha volta para atrás. Practicade nos 3 que non hai problema. E podedes cambiar vosotros mismos. Outro detalle, que por exemplo, mira, ayer eu vin, vendo o programa en directo, vin unha cociña dunha señora que tiña as portas igual que este, estaba cocendo as castañas. Pois queremos darlle un toque un pouquiño máis moderno, porque o pomo de madeira, verdad, xa non se leva. Encanta, porque Manuel aquí no O pomo de madeira non se leva. revoluciona. Pois se temos de ver ese pomo de madeira, esta mesma porta, e resulta que esa señora era a mesma cociña, o mesmo material. Pois vamos darlle un toque, ela tiña un pomo. Tiña un pomo solo. Bueno, pois temos diferentes asas. Si temos, Ajá. si está furada, sacamos tomo, sempre temos diferentes medidas de pomo, sempre van coincidir cos furados. Non meter máis ni meter menos, meter sempre o que é da medida. Por exemplo, este e este coincidirían. E é quitar esa asa e poñer outra. E lle damos un toque un pouquiño máis moderno a cociña. A cociña, claro. Perfecto. E si tes un pomo, nada máis que un furado e facer o outro. Non ten nada máis. Perfecto, Pois perfecto, cantas perfecto. cousas aprendemos hoxe con Manel, pero sabes que o mellor? Que non vai ser a última vez que Manel abra o seu taller aquí en Xuntos, verdad, Pili? No, eu penso que te escribir máis veces. Sí, Porque eses trucos molan. Sí, gustoume moito, Manel. Pois nada, tomamos nota destos consellos na casa, porque ademais eu quedeime cunha dúbida. É que facer agora que ven o frío, Pili, que se cola o aire polas portas e que non sabes que facer con iso. Eso non lo explicas outro día, Manel. Moi ben. Porque agora, 6 e case 10 minutos da tarde, que nada, Pili, empezamos con noso concurso de Quero talentos. ser artista, claro. Creo... Quiero ser artista, juntos o protagonista. Con pelos farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fai suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo máis hermoso. Firmar talonario sobre o escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Maravilloso noso xurado. Estamos a piques de arrincar a nosa final semanal do noso Xuntos Quero Ser Artista. Ademais, este fin de semana é que teño a sensación de que o decimos a todos os domingos, pero que o nivel non para de subir neste concurso e temos uns concursantes este fin de semana increíbles que onte nos fixeron pasar un sábado. Nivelazo en Xuntos Quero Ser Artista. Eu da que estou namorada de Laura, que xa temos aquí no plató un aplauso moi forte. É que como é Laura, Tania? Pero cada día ven máis guapa. Onte viña guapísima, pero que hoxe ven o doble de guapa, no, o triple, vamos. Non se pode estar máis bella, por favor. Como estás, Laura? Moi ben, moi contenta. Sí, pásachelo ben onte. Moi ben. Sí, tes ganas de actuar hoxe outra vez? Moitas. Sí, pois nada, nos máis de verte, así que o escenario de Xuntos é teu. Adiante, Laura, disfrutalo. Un aplauso.
espectacular. Bueno, maravillosa. Ven aquí, preciosa. A ver, ¿qué te Cada ves a día que mesurado? pasa, deixarme ca boca aberta. Más maravillada estou de verte, de verdad, Laura. Parece Parabéns. complicadísimo xa non solo a disciplina de bailar ballet, sino coa pandeireta, o ritmo, tal. O sea, complicadísimo o que acaba de Claro, facer. además, eu vendo a Laura digo, ti fixeches alguna vez gimnasia rítmica? Porque o vexo un pouco como un complemento, como a pelota, a cinta. Veo que estás... que podes facer moitísimas cosas e a túa actitude tes un porte increíble. Moi ben, Grazas. E non perdas a risa, Non perdas a risa, a pesar como do esforzo de estar aquí Como a volteretas. profesional que é, xa... Claro, que nos contou onte, Laura, cantos días a semana ensayas? Todos os días menos o domingo. Claro, é E que... cantas horas o día? Depende do día, máis ou menos 2 horas. Claro, é que, a ver, facelo tamén, o único segredo, vos que sodes artistas tamén, é o traballo, sí ou non? O que algo quere, algo lle custa. Algo lle custa, eso é verdade, pero bueno, Laura, é unha maravilla verte actuar. Sabes que aquí en Xuntos gustanos darvos sorpresas, os que vindes aquí. Onte foi moi bonito, porque veu a tua familia, e hoxe hai un bailarín, o que ti admiras moito. Mirad a cariña xa de Laura. Que hoxe quere ver darte unha sorpresa. Imaginas quen pode ser? Veña, que pase xa a sorpresa. Mire aquí o centro do plató. Quen é? Unha persoa fantástica que baila xeñal. Bueno. O teu ídolo, admíralo moito. Sí. A verdade é que coñecímonos cando iba nunha orquesta, cando fun bailar con el, esteve maravillada. Ai, que bonita. Pois voulle pedir, claro, que sintes o escoitar, Boris, tamaña descripción? Pois a verdade é que eu vou contar a miña experiencia e ao final, pues eso, no campo da festa ves moitas cousas e Laura é unha rapaza que chamou a atención desde o primeiro momento. Por qué? Así é. Porque eu podo dicir que o que ves aquí é unha pequena mostra do que ela pode facer. Por qué? Porque vive moito o que fai e iso fai disfrutar ao resto. É unha grandísima bailarina e eu creo que vai ter unha proyección moi grande de aquí en diante. Non temos ningunha dúbida, verdade? Neste programa un fortísimo aplauso para Laura. Vouche coller o micro. Gracias por vir darlle esta sorpresa a nosa bailarina de Xuntos. Pasa detrás do escenario. Moitísima sorte, Laura. Que tal? Seguimos aquí en Xuntos en directo cando son as 6:25 da tarde. Continuamos no noso Xuntos Quero Ser Artista. E xa teño aquí o meu carón, o noso segundo concursante da tarde, o Mago Iago, listo e preparado para volver a deixarnos coa boca aberta ca súa actuación. Así que, nada, Iago, teu é o escenario. Mago Iago en directo en Xuntos. Un aplauso. Oxe, gustaríame elexín facer este xogo porque é moi emotivo para min, xa que é unha pequena homenaxe á miña familia. Seguro que moitos vistedes a película Coco. Trata sobre a importancia da familia e de manter no recordo os nosos antepasados. Isto é meu pequeno homenaxe á miña familia e aos meus cocos. Espero que vos guste. Remember me, though I have to say goodbye. Remember me, don't let it make you cry. For even if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you each night we are apart.
acordos. Recuérdame, si en tu mente vivo estoy, recuérdame, mis sueños yo te doy, te llevo en mi corazón y te acompañaré, unidos en nuestra canción, contigo ahí estaré. If you close your eyes and let the music play, keep our love alive, will never fade away. If you close your eyes and let the music play, keep our love alive, will never fade away. If you close your eyes and let the music play, keep our love alive, will never fade away. Remember me, for I will soon be gone. Remember me, and let the love we have live on. And know that I'm with you the only way that I can be. So until you're in my arms again, remember me. Remember me. Say that I'm crazy or call me a fool. But last night it seemed that I dreamed about you. When I opened my mouth, what came out was a song, and you knew every word, and we all sang along to a melody played on the strings of our souls, and a rhythm that rattled us down to the bone. Our love for each other will live on forever. In every beat of my proud corazón, our love for each other will live on forever. In every beat of my proud. Sempre no meu corazón. Este xogo adícollo a miña familia e os meus amigos porque están sempre apoiándome. Moitísimas gracias. Pois é que pouco máis que dicir, é que xa concluye o Mago Iago estupendamente. ¿Qué queres que che digamos, Iago? Non sei. Flipante, tío, de verdad. Eu, aparte de que me asustei co das flores, que non me esperaba para nada, Mira. pareceme impactante todo. A mí o que máis me gusta de Iago é esta magia efectiva e tan visual. Funciona muchísimo, encántame ver estos trucos. Felicidades. Parabéns, Iago. Eres un crack, un crack. Mago Iago, que creo que vai dar moito que falar, verdad? Xa o estás facendo. Creo que estés atento a esa pantalla. Iago, sei que a ti... Aquí está o regalo de Luis Piedrahita, ese curso de magia para o noso Mago Iago. Aquí tes o sobre, isto para ti, Iago. Iago, por primeira vez quedou sin palabras. Quedou sin palabras, isto a min encántame. Pero é que non sabes que facer. Deixamos a Iago sen palabras. Iago, que? Gústache ou non? Sí? Moitísimo. Está emocionado, Dille algo a Luis. Dille algo a Luis. Moitísimas gracias. Ai, Dios mío. Iago emocionado, están os pais emocionados, estamos nos, verdade, tamén emocionados, vendo esa ilusión nos ollos de Iago, que maravilla sempre ver os nenos sorrir, emocionarse e que pouco custa. Bueno, continuamos cos nosos concursantes de hoxe porque onte deixounos el tamén a boca aberta con ese talento para as rancheras. Quero dar a benvida de novo aquí en Xuntos a Pepe.
Que tal, Pepe? Preparado de novo para deixarnos aquí ca boca aberta? Pois o escenario de Xuntos e teu. Gracias. Adiante, un aplauso forte. Unos se mueren de viejo y otro por el sufrimiento. Y yo de tanto quererte me muero, niña, niña, me muero. Me muero, niña, me estoy muriendo. Morenita, morenita, morena y bonita, aquí te parieron. Y así me gusta, y así te quiero, y así me gusta, y así te quiero. ¡Ole! ¡Vamos allá! Morenita, morenita, morena y bonita, a ti te parieron. Y así me gustas, y así te quiero, y así me gusta, y así te quiero. ¡Sí! Madre mía. Madre mía, son aquí, Pepe, con esta dedicatoria. Gracias ao equipo por permitirme isto. Qué bonito, Pepe, moitas gracias. Estuvo chulo, Pepe. Pero... Pero é rubia. É rubia. Son moi 100 as fillas. Parabéns pola actuación, Gracias, Tito. Moi pero ben. sigo pensando que ti e mala música non te levas nada ben con ela, porque mellor cantas mellor ti solo que cando che Pode poñen ser, a música. De ver, sigo pensando. Gracias. Pero parabéns. Rubén? No, que moi ben, como Pili opino un poquinho, quizáis o tempo estabas un poquinho perdido, pero sí que veo que o chaval ten voz, ten forza, o que sí o que depine, o tempo. Pero ben, Eso moi que ben. sí, eso é verdad. Bueno, Pepe, moitas grazas por cantarnos aquí no escenario de Xuntos. Vai detrás do escenario, moita sorte na final. Ai, gracias, Pepe. Bueno, qué difícil, ¿no? Sempre aí eso do tempo que decides, ¿no? Bueno, é que cantar en directo ten esas cousas. Claro, sí, sí, Si sí. fose no. grabado, non pasaba isto. Claro. E nada, xa desesando o verbos outra vez, o escenario de Xuntos e Voso. Adiante, se te pondes, un aplauso. O páxaro carpinteiro é un páxaro bonito. Leva un letreiro na cola, din, din, dale, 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 don, don, que te parece cholito. Leva un letreiro na cola, din, din, dale, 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 don, don, que te parece cholito. As linguas murmuradoras non sei que lle hei de facer, darlles plomo derretido, din, din, dale, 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 don, don, con sol imán a beber, darlles plomo derretido, din, din, dale, dale, dale,
Que vos pareceu? Como me gustou... Mira, perdona, Rocío, antes de nada, teño que valorarlo xa que teño que marchar. A donde? Bueno, a vos que vos importa. Teño que marchar. Non digo, xa, se non enteras todo o mundo non vale a pena. Encantoume o cambio ese último que fixestes, de verdad. Parabéns, seguide ca música tradicional galega porque o que maravilla é ver unha xente tan xoven tirar por estas pezas. Moitas gracias. Enhorabuena, e agora marcho. Pili, pero Pili. Pero onde vai? Y ahora queréis que valoremos así, descolocados, porque se me Pili. Vamos a ver. Pero a ver. No, eu xa sei o que está facendo Pili. Claro, como a tarde está complicada, di Pili. Eu son a presidenta, marcho, deixo yo marrón aquí estes dous. Bueno, pero porque está me dicindo dirección. A ver, en teoría sabimos os concursantes de hoxe da final, correcto, ¿no? Claro, faltanos... Bueno, pois alucinade porque que está me dicindo que hai, correcto, un novo concursante. Que guai. Alguén moi especial, pero un momento, dirección, que a presidenta do xurado non está, que non sabemos onde está Pili, ese pequeno detalle. Poñido un muñeco aquí. Dime que lles dá igual, rapaces, que Pili foise e que tedes sobre nos toda a responsabilidade. tedes a derradeira palabra. Non pasa nada. Non pasa nada. A ver, sorpresas, que temos un concursante sorpresa, así que, pois nada. Temos o nome, polo menos, equipo, quen? La Loli, dime que se chama. Veña, La Loli, pois nada, improvisemos. La Loli, benvida asuntos. Voy por aquí, neno. Por aquí. Perdón. Hola, neno. ¿Usted quen é? Vostede quen é? La Loli. Loli, tú sabes que aquí hay unas normas, o sea, que hay que chamar, había que concursar onte, sabes, competir cos compañeiros. ¿Sabe lo que pasa? ¿Usted cómo se llama? Rocío. La Rocío, ¿le importa? Sí. Estaba con mis cholvos ahí fuera. Y me dijeron, ahí hay un programa, nena. Te aseguro que triunfas. Ajá. Y yo quiero ser artista. E ti, Loli, diseches por que non? Sí. Claro. Claro, non. Normal. Bueno, pois, a ver, Pili Pampín soe ser a nosa presidenta do xurado. Que sabes quen é Pili? No tengo ni idea. Pili, bueno. A do Jalo. A ver, Pili, pero la Pili non tampouco. De onde es? Pois, a ver, é unha muller que está triunfando agora, o Galo, con Ortiga, non se ven nada. Bueno, pois Tania Rubén, non está Pili, pero aquí coa Loli a tope, non? Adiante. ¿Y esos dos? Eles son Tania e Rubén, son os membros do xurado de Xuntos. Somos os compañeros de Pili. Somos compañeros de Pili, Loli. Piblas. Pois nada. ¿Puedo cantar ya? Sí, es que un aplauso para la Loli en Xuntos. Gracias. Ah, espera. No puedo contar con chicle. Es que me hace globos. A ver, me ponen ahí. Ay, ya es hora. La luna me embrujó y me llevó hasta ti, veneno del amor que yo viví feliz. Y aunque mi pecho ardió y me abrazó la piel, me supo dulce como la miel. Tus ojos bandidos robaron con fuerza la sangre y latido de mi corazón. Tu ausencia en mis noches provoca lamento, respiro y llanto y oscura pasión. ¡Ale! ¡Vámonos! Esta canción tiene el cuento un poco largo, ¿no? No, cabrón. Y ahora cada vez que de mi lado te vas, siento el dolor crecer más y más. Tus ojos bandidos robaron con cuento la sangre y latido de mi corazón. Tu
Todo el mundo tocando palmas. Soy una rumbera. ¡Bravísima! Muchas gracias. ¡Bravísima! Gracias por esta oportunidad. Pili, ven aquí, es que eres Gracias. grande, es que ¿a qué grande, ¿o no? Es que de verdad. Ay, Dios mío. O que hai que facer. Bueno, non te quiero amar. Ai, o que hai que facer que ganar un peso neste país. Pero Dios ver, mío. no. También te digo que para mí es ganadora, ¿eh? Pero digamos Niña, una vas cosa. a ver aquí, Dios mío, saca esto. Por Dios. Ay, Dios mío. Tania, Rubén, ¿cómo valoramos la actuación de Mira, Loli? se Espera que mi- se quitó a bata. Ya non sei se Porque trata- que vas morrer de calor É que aquí. miña se nota. pobre. Eu valoro pelo, que me gusta moito, podías facer o Ay, cambio de look. Pili, por que non te fas un Ay, cambio de por look? Dios. O flequillo, o con próximo logo, que día. se ven, ¿eh? Sí, ese tiña así a de ver, azul. a ver, Mira, pon as gafas. Ay, por Dios. Estás guapísima que che Favorecida, É un hombre. besote ideal, todo te queda ben. Bueno, rapaces, que agora sí, o veredicto de xuntos. Esa temos aquí os nosos concursantes. E nada, temos que dicir xa, pois, quen é o gañador, non? Antes de nada, eu teño que decir que si se admiraba a Pili Pampín, hoxe, de verdad, que me levo para sempre no meu corazón. Por favor, Tania. No, esto é ser un artista 360. Dale partido para diante. Tania, Rubén, sabedes o que? Que? Vamos a dar unha noticia, que hoxe hai 2 gañadores. ¡Hala! E agora esta cuestión. Tiene la jefa. A ver, Dale pa' aí, Que pa' aí. máis, eh? a ver, diti un, eu digo Vamos a ver. outro, veña. O primer gañador da tarde vai a ser Laura. E o segundo gañador vai a ser Diego. Vamos a cantar. Noraboa, vémonos na final. Ai, que de emoción, esa vida é moito mellor